Te doy lo que quieras, te doy todo. Aquí no vale A mí me nada. hace falta. ¿Dónde está? Me gusta, va todo. Mira, estos transparentes que hay aquí. No vale nada. ¿Qué hiciste? Por sí, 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 sempre. Muy ben. Vale, gracias. Bueno, boas tardes, case noites. Temos un novo secretario, chamase Francisco, vale, digo porque do vosso grupo non había ninguén na comisión informativa, entón, bueno, chamase Fran, é o grupo do PSOE, Caridade a portavoz, Sandra, Quique e Charo, vale. Manu e Paula do BNG e os 4 membros do Partido Popular, Inés que é portavoz, Pepe, Ali e outro Pepe, son 2 Pepes. Vale, bueno, pouco a pouco xa vos irá conocendo. Bueno, empezamos entón co pleno ordinario do mes de maio. Primeiro punto de orden do día é a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria celebrada o 26 de abril de 2018. Algo sobre a acta, Partido Popular? Pois non, pero si nos gustaría decir unha cousiña antes Sí. de adotar a acta. Nada, era simplemente darlle a benvida ao señor secretario, esperemos que este moito tempo connosco, por menos algún. E transmitirlles pois o noso pesar polo pasamento do señor Seaba á agrupación socialista Muradán e ao Grupo Municipal Socialista e, por suposto, a súa familia que xa lle transmitimos o noso pésame. A pena non entende de ideoloxías e tamén queremos agradecer as mostras de condolencia recibidas polo falecemento do noso compañeiro de partido e veciño de Outes, Carlos López Crespo. Nada máis pola outra, pola acta non temos nada que comentar. Vale, Partido Socialista. Queremos tamén darlle a benvida ao novo secretario e darlle as gracias ao Partido Popular por esa manifestación e nada, tamén darvos o pésame que xa vos demos polo falecemento de Crespo. Sobre a acta, nada, non? Nada. BNG? Ben, nós sumámonos tamén as condolencias, bueno, sobre todo o noso ben querido Chucho, que era veciño e amigo, máis que veciño xa tamén, de moitos de nós. Bueno, tamén xa desde o BNG se manifestou as condolencias polo falecemento de Crespo. Tamén nos sumamos á benvida de Francisco, do novo secretario. E queremos facer unha fe de rata, que tampouco é un cambio significativo na acta, que é o apelido de Paula en todas ven como Simil, Simal, con A, non con I. Entón, bueno, si, se pode modificar. Vale, pois non, se poña ben o apelido. Vale, bueno, entón pasamos a votar a acta, se vos parece. Votos a favor da aprobación, perdón? Sí, nesta observación, se pode votar, pois mellor, vale, sei que non é un tema que decimos a clara, que Paula Simal. Que se vote expresamente esta observación, digo, para que quede mellor. Vale, bueno, é que me manifesta o secretario que as actas en principio non se votan, e o que me manifesta el que o que sí que se votan son as apreciacións que hai dos grupos cando hai algunha observación, algunha proposta de cambio. É o que me comenta el. Se preferides que vos lo explique el, vos lo explica. Queres, Fran? Sí, a ver. Aquí, perdón, por costumbre se votaban sempre as actas, pero bueno, el di que... A ver, digo, non hai ningún problema en que a xente, digo, vota acta. Eu expoño porque para mí non se debe votar.
O que comentaba agora é que neste tema, a ver, que unha errata ou, bueno, unha falta ortográfica, que non hai ningún problema, vale, que é unha observación acta, e, lógicamente, como acta se envía xa antes, pois nada, hai unha observación, unha rectificación, e debe votarse. Entón, o que se votan sempre nas actas son as observacións. As actas fainas o secretario. Entón, o que se votan son as observacións. Un pode estar de acordo ou non, pero a acta faina ele. Entón, se non hai ninguna observación, en principio a acta queda aprobada. Eu noutros concellos que estiven, si se votaba acta, por exemplo, no último que estiven, e digo que nunca puse ningún problema. Pero que para mí acta queda aprobada. O problema sería se alguén rexeita a aprobación da acta por diversas cuestións e non marca as observacións. Porque digo que a competencia para facela é do secretario e que a acta queda aprobada automáticamente. Se non hai observacións. Neste caso, hai unha, vótase, e se queredes seguir igual, votando a aprobación da acta, como viñades facendo sempre, faise e non hai ningún problema por parte miña. Pero, bueno, explico cal é a miña postura. Nada máis. Bueno, eu, se preferides seguir facendo como sempre, votar as actas, eu tampouco teño ningún problema en seguirlo facendo como sempre. A orde do día pon a aprobación do borrador da acta. Sí, é que fixemos como sempre. Eu quero puntualizar. Se vedes no segundo punto, na parte resolutiva, pon aprobación se procede do dictamen. Entón, pode proceder ou non. No primeiro, cando eu redacto, pon a aprobación do borrador da acta, é a aprobación, non se procede. Pero digo que, de todas formas, fixen un poquinho un collage entre o anterior tamén secretario que se facía anteriormente e o que me gusta facer a mí. Pero, bueno, isto xa digo, unha observación, digo, nada máis, da miña forma de operar neste primeiro punto, pero que, lógicamente, non teño ningún inconveniente, votas acta, xa está. O problema é se alguén vota contra a acta, non hai ningún motivo. No, pero en este caso, por exemplo, sí, digo, por exemplo, no caso desta acta, non sei se vai haber algún voto en contra, pero entendo que se vai haber algunha abstención das persoas que non estuveron presentes nesa sesión. Sí, pero é que precisamente por eso acta, o que digo, non se vota. Queda aprobada porque se entende que queda fixo tiña técnica suficiente e correcta. Ahora dis, mira, usted trabucouse desta intervención e puxo na miña boca cousas que non eran certas. O secretario pode estar de acordo ou non que se diga, porque tamén tampouco quero entrar logo en como redacta o secretario as actas, porque eu son bastante escueto, xa o digo, porque o que me marca a normativa, que teño que resumir sucintamente as intervencións, non expoñer ahora. Se alguén di, puxen isto, pois, lógicamente, un engadido, vótase, e non hai ningún problema, unha observación, eu non teño nada que decir a eso, en absoluto, non quero entrar nesas batallas que podemos moitas veces no tema das actas. Ora, neste caso, xa, como dixo a alcaldesa, eu non teño ningún problema, votase acta e non hai ningún problema. Agora, o tema sería, eso, primeiro votar o primeiro, que é o que eu quería decir, que como no seu día foi civil, esta acta está enviada xa á Administración de Estado da Comunidade Autónoma, para que vaya correctamente, que, si mal, lógicamente hai que votar esta observación, decir, vale, é unha errata, pero, bueno, é mellor votarla e decir, mira, vótase, e onde pon simil, é si mal. Esa era a observación. Ahora, e despois, votas acta, con esta corrección e esta observación xa feita, seguides como sempre, votando, e non teño ningún inconveniente. Iso temo que explicar. Moi ben, gracias. Bueno, pois nós tamén queremos facer alguna manifestación respecto a eso. A ver, nós creemos que non sei se, o sea, si é así ou se non é así, pero eu creo que de todas, desde logo, ten que haber un momento no cal hai constancia de que todos os interesados na acta teñen coñecemento dela. Si vamos a mandar a acta por correo electrónico e todos lle damos a aceptado e sabemos que teñen coñecemento de que chegou a acta, pareceme ben, o sea, pois haberá un plazo para decir algo sobre a acta. A mí o que non me parece ben é dicir, o sea, fe no secretario, nadie dúbida da fe pública do secretario. Non se trata deso, trátase de que o secretario tamén é humano. Entón, podes equivocar, como se equivocou agora, poñendo mal o apellido, ao mellor se equivocase poñendo outro tipo de cousas. Entón, o normal sería que unha vez se trae acta aquí,
Si nadie fai apreciación sobre a acta, pois que se aproba a acta. Si nadie as fai. Pero a min, decir que a acta, desde o momento que a acta secretaria está aprobado, a mí me parece que eso está un pouco coxo, No, a ver, eu non dixen eso, No. Eu o que digo é que a acta precisamente venga ao pleno para aprobarse. Precisamente, claro. Se non hai observacións, queda aprobada a acta. O que eu digo é que se hoxe dedico a noite a pasar esta acta e xa envío ao Ministerio, por exemplo, xa envío a Administración do Estado e a Comunidade Autónoma, cousa que non vou facer, pero digo, se a fixese, seguramente o Pleno non ten constancia dos erros que poida cometer hasta dentro dun mes, pero digo que o Estado xa o ten. E a Comunidade Autónoma tamén. Eu o que digo é que a aprobación da acta ten que vir a pleno, pero que queda aprobada automáticamente, esa miña postura, digo, cando non hai observacións. Que facer? Xa está. Non é outra cousa. Ahora, ten que vir aquí, precisamente. Eu creo que non, fai falta unhas garantías de que a xente coñezamos a acta, sepamos o que pon e estemos de acordo que pon. A ver, deixo rematar. Precisamente o que pon o Regulamento de Organización e Funcionamento, en este caso das entidades locais, establece que cando a acta non fose aprobada como calquera acordo da Xunta de Goberno Local ou de Pleno, o secretario ten que indicar que queda a reserva da aprobación da acta. Entón, lóxicamente, non estou dicindo que o di o secretario, como fai o secretario, xa isto xa está aprobado. Non, está a reserva. Pero ten que pasar polo pleno, igual que na Xunta de Goberno Local, ten que volver a pasar a esa sesión. Entón, nese sentido, queda un poquinho no limbo ata que pase por ese órgano e poda detectar erros que poda haber, que pode cometer todo o mundo, e cometerei moitos, seguro. Como todos. Pero entonces non é lóxico. Un segundo. En calquera caso, o que comenta o secretario non é que non se poida facer ningunha apreciación ou observación sobre a acta ou proposta de cambio, non é iso que está dicindo. Está dicindo que cando chega a acta aquí, se non hai ningunha observación por parte de ningún concelleiro, entón esa acta xa queda aprobada automáticamente sin necesidade de que sea votada. Se hai algunha observación ou proposta de cambio ou de corrección de algún concelleiro ou concelleira, esa proposta de cambio, esa corrección é o que se somete á votación. E entón, claro, se esa votación xa é aprobada, se está de acordo o pleno nesa corrección, pois tamén queda aprobada a acta con esa corrección, entendo, non? Sí, sí. E se non, pois queda acta sin a corrección, pero supoño que quedará constancia de que se fixo. Eu que entendo, é así. Que xa estamos dicindo que parece que por unanimidade que se quere votar acta e que eu non poño ninguna trampa. Que pasa que... Entón aquí, ora, votaríase a primeira observación e logo un pode aprobar esta observación e poñer si mal, correctamente, e logo decir, voto en contra da acta, vale? Iso é o que eu estaba dicindo, vale? Se queredes votar acta, pois votase. Entón, creo que no que se estaba quedando, que a acta vais a votar sempre. Hai observacións ou non? Eu creo que tamén é convinte que se se quer facer constar que un concelleiro non está, se non se vota acta, como se vai constar que un concelleiro non está? Iso unha. E outra, acaba de decir... Na propia acta quedan recollidas as ausencias. Vale, pero mellor queremos decir, votamos a favor 4, 3 no e o que sea, ou non, eu non porque non estuve, por exemplo. Pero con respecto ao que dixo de que hoxe a noite podía pasar a acta e mandala ao Ministerio, eso non vincula a nadie, eso é facer o traballo dúas veces, porque se mañan esta acta, se xa pasou, ten que volver a pasar. Incorpora as correccións na nova. É que está claro, é que hace el trabajo dos veces. A ver. Igual, que non vamos tolear máis. A ver, orden, por favor. Non é facer o traballo dúas veces, digo, porque a min a lei, cousa que incumplo reiteradamente. Non me digas. Pues non é momento para hablar de... A ver, non interrompa, deixo terminar. Digo, digo reiteradamente porque eu teño un plazo para enviar acta. Teño un plazo para enviala e normalmente envío un pouquiño máis tarde. Pero digo, o prazo que eu teño para enviar acta, lógicamente, inferior a un mes que cando se reúne o pleno. Co cal, eu sempre teño que enviar a acta antes a Administración Estatal e Autonómica. Digo por normativa. Porque aquí o pleno reúnese unha periodicidade mensual. Claro, unha proposta de acta. Claro, o que se envía é o borrador, agora, que é o que estamos aprobando, pero digo que a acta xa está enviada. Eso é o que digo, claro, estaba comentando ahora exagerando, vale, pois un día, vale, pero que para a semana está a acta lista, non esperas a que se aprobe por parte do pleno para enviarla. Digo porque a normativa dice que o plazo é inferior. Por eso, xa confeso que non son
seguramente o saben, algún que digo que levo bastante retraso normalmente coas actas, porque na lei non ter ese fallo. Prefiro seguir votando. Xa. Sí. A ver, Eu Manu. personalmente. Como interviron todos os grupos, nós tamén queremos intervir. Queremos deixar Ben. constancia, ademais, de que nós, como sempre, acatamos a opinión dos técnicos do Concello, non? Se que ele considera que o formalismo de non votala é innecesario, pois por nós non hai ningún problema en que non se vote, agás que haxe algunha corrección. Me parece totalmente lógico. Nós, como sempre, acatamos o criterio dos técnicos deste Concello. Bueno, eu quería que o explicara precisamente para eso, para que superades cal é o criterio do secretario que temos agora. Ata ahora ningún secretario ni secretaria dixo nada ao respecto e sempre se fixo igual, votando as actas unha vez que cada concelleiro ou concelleira aportaba o que consideraba, non? Entón, bueno, se vos parece, votamos o cambio, a observación que fixo o BNG, votos a favor do cambio. Pregunto, non é máis fácil votar a acta con esa corrección? No, vamos facer o que apunta o secretario. No, vamos a facer o que apunta o secretario. Votamos a corrección e logo votamos o acta se queredes. A min é igual, pero eu quero respetar o que di o técnico. Este é un tema sinxelo. Digo, é un tema sinxelo levamos media hora. polo tema deste apelido. Pero pode haber outro, digo, para non setar precedente, que se diga que eu non dixen isto e dixen aquelo, e se someta a votación, vai haber algún grupo que vai dicir eu apoio esta rectificación e outro que vai a votar en contra. Entón, cando pase eso, tamén despois se vai a someter a votación a acta. Vale, por eso estou dicindo, agora votase primeiro o tema do apelido, vale, que non é nada, e logo votas a acta con esa corrección feita. Coño que non verá. É igual, a ver, é votar dúas veces o mesmo, basicamente. Vale. Pode non ser sempre exactamente o mesmo cando a ver, por favor, digo que pode non ser exactamente o mesmo nas ocasións nas que si se dá o caso, varias observacións e que algunha persoa este de acordo con algún cambio e non con outro se ao final teña que decidir o conxunto da acta. Será o único caso no que pode haber algunha diferencia entre a votación da observación en concreto e da acta no seu conxunto. Pero en este caso, por exemplo, se só hai unha observación, é evidente que vai a coincidir a primeira votación coa segunda. Entón, a segunda, según o criterio do secretario, non é necesaria. Se queredes, facémola igual, porque eu non teño ningún problema en facela e facémola igual. Entón, como hai xente que quere, pois a facemos, vale? Pero empezamos por facer a que apunta o secretario que hai que facer, que é votar se estamos de acordo ou non coa observación apuntada. Así que votos a favor desa observación. Vale. Entón, se queredes votar a acta, votos a favor da aprobación da acta agora. Hai algunha abstención? Sí. José Vázquez Ramos. Xa está como ausente, nada. Bueno, segundo punto da orde do día, aprobación se procede do ditame da Comisión Informativa Permanente de Benestar Social, Muller e Sanidade sobre a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o anuncio do fin de ETA. Partido Popular, expoñan a súa moción. Gracias, presidenta. Bueno, como xa manifestamos na comisión, esta moción ven con ditame favorable da comisión. Pois non somos moi partidarios de tratar no pleno cuestións xenéricas ou que son competencia de outras administracións, no que non lle afecten a este Concello, evidentemente. Pero decidimos presentar esta moción porque consideramos que o anuncio da disolución de ETA foi un éxito colectivo da sociedade española e unha mostra da súa fortaleza e conviccións. Presentamos esta moción para pôr de relevo a ausencia innecesaria de moitas persoas que provocou a sinrazón de ETA, unha ausencia que hai quen quere que caia no esquecemento. Gustaríanos, sinceramente, que esta moción fose aprobada por unanimidade, porque creemos que a vitoria sobre ETA foi unha vitoria que acadamos entre todos con moito esforzo e sufrimento e a unanimidade reflexaría tamén eso. Non temos
inconvinte, que sei que comentou o BNG, pois algún punto que lle parecía, creo que era o do pacto antiterrorista. En suprimilos e con eso vamos a acordar a unanimidade. Vamos a pasar a ler a moción. O Grupo Municipal Popular do Concello de Muros, seguindo o previsto no ROF, eleva ao Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. Hai uns días que ETA anunciou a súa posible desaparición co mesmo cinismo, inmoralidade e irresponsabilidade que marcaron os seus crimes. Durante os últimos 50 anos, os asesinos da banda terrorista sembraron lume e sangue, deixando un legado de odio e rabia que costará eliminar do País Vasco, de Navarra e de toda España. A historia de ETA non é máis que o relato dos que pretenderon instaurar un réxime de terror para acadar uns obxectivos políticos, que non foron quen de acadar de xeito democrático. A injustiza, a crueldade e o totalitarismo impostos pola forza. Hoxe ETA recoñece que toda a súa historia foi un fracaso, non foron quen de acadar ningún dos obxectivos políticos que marcaron a súa longa traxectoria criminal. Os terroristas non acadaron ningún rédito por matar e tampouco por deixar de facelo. A democracia española nada ten que agradecer aos terroristas de ETA. Agora, cando ETA por fin anuncia a súa disolución, o noso primeiro pensamento é para as víctimas, para as 853 que perderon a vida, para as que sobreviviron aos atentados pero sufrirán as secuelas para sempre, para as persoas amenazadas e para as súas familias. Para todas, sin excepción, porque a todas igualou no seu fanatismo a violencia terrorista. Nada xustifica tanta dor nin tanta impiedade. Foi o testimonio desas víctimas o que desnudou a auténtica natureza criminal de ETA, o que privou a esta de calquera atisbo de legitimidade e o que a converteu nalgo simplemente detestable. A sociedade española atopou unha resposta contundente aos asesinatos, extorsións e ameazas. A democracia. Ante os crimes de ETA, xustiza. Ante a sinrazón do terrorismo, fortaleza moral. Medramos como sociedade madurando coa dor de cada perda, pero decididos a defender a nosa vida democrática e en liberdade. Queremos que no futuro todos velemos por custodiar este legado, por tanto dor e sufrimento causado. Por todo elo presentamos a seguinte moción. O Concello de Muros asumimos o compromiso de manter viva a lembranza das víctimas do terrorismo. Seguimos comprometidos na loita contra a violencia e contra a que ETA tentou levar a cabo. Sempre velaremos por un relato veraz e democrático, porque é a mellor garantía de que non se repita. Trasladamos a nosa gratitude a todas as institucións, entidades e persoas que se implicaron na loita contra a banda terrorista ETA. Agradecemos aos corpos e forzas de seguridade do Estado a súa infatigable labor na loita contra a banda terrorista desenvolvida durante todos estes anos. Mostramos o noso agradecemento e apoio a todas as organizacións que durante anos defenderon a dignidade das víctimas do terrorismo, mantendo a súa memoria e reivindicando xustiza. Pedimos ao Goberno de España que os corpos e forzas de seguridade sigan investigando os crímenes de ETA, porque aínda quedan case que 300 asesinatos sen xulgar. Apelamos a todos os partidos políticos para que manteñan a unidade do pacto antiterrorista. Todas as formacións políticas deben permanecer unidas frente aos asesinos e os seus cómplices. Pedimos ao Goberno de España que exprese o agradecemento dos cidadáns a Francia e o resto dos países da Unión Europea polo seu compromiso e colaboración. Nada máis, gracias. Vale, Partido Socialista. Bueno, o Partido Socialista estamos totalmente de acordo con a moción que presenta o Partido Popular, non podía ser de outra maneira, pero estamos en falta de que está claro que España sabe perfectamente que o fin de ETA foi na legislatura do Partido Socialista e que todos lle temos que dar as gracias ao ministro do Interior, que era no seu día Alfredo Pérez Rubalcaba. Entón, gustábanos que se fixera algunha mención con respecto a Rubalcaba na moción. Non solamente foi unha consecución do pueblo que sin duda tuvo moito que ver, pero está claro que cando ETA anunciou a deposición das armas e a súa retirada foi na gran labor que fixo Alfredo cando foi ministro do Interior. Entón, queríamos que de alguma maneira se faga constar na vosa moción.
Non temos problema. A ver, aquí apélase a todos os que participaron nese traballo, efectivamente, a non facer máis atentados, foi en ese momento, a disolución anunciaron agora, entendemos que está incluído tamén aquí, pero Nós tampouco... creemos que merece unha mención A ver, especial. con orden, vale, que xa non... Xa, temos Remate, orden. remate. Sí. Creemos que merece unha mención especial, porque de feito foi unha labor do Partido Socialista e en concreto en esa legislatura a labor de Pérez Rubalcaba eu creo que toda España veu e que estaríamos todos de acordo. Entonces, non vale que o mellor quede na sombra englobado en a todas, non, nós creemos que non, que debería formar parte de aí. Simplemente a mención especial ao Ministro do Interior en esa legislatura, que era Alfredo Pérez Rubalcaba. Bueno, seguimos o debate. acepta o cambio... Entendo que non é un cambio, que é un engádego. É un engadido, sen cambiar nada. Trasladamos a nosa gratitude a todas as institucións, entidades e persoas que se implicaron na loita contra a banda terrorista ETA. E en especial o Ministro do Interior, Os ministros de Interior. o Ministro do Interior daquela época que foi cando depuso as armas. Non son os ministros. Eu creo que foi en ese momento. Cando depuso as armas, e agora anunciou a disolución. Bueno, a disolución, Pero bueno, non o temos fin da loita, inconveniente. o fin da loita foi nese momento. Agora, bueno, Non temos ningún inconveniente, Vale, porque pois nós entendemos queremos- que están englobados todas as persoas, pero si queremos que deberás unha mención especial sí, a Alfredo Pérez Rubalcaba. ao ministro no momento. Sí. De- En ese, no momento, sí. Noutro, sí. En Bueno, este non sabemos aún. bueno, hora está, Sabemos, sí. está, vale. Sabemos que é o ministro. Venega o seu turno Bueno, de esperando intervención. pola aclaración que ten que facer o secretario, bueno, nós igual que vos presentades unha moción tipo que ven dende o vosso partido, eu tamén vou a leer unha resposta tipo que tamén ven desde o noso partido, mal, que quede constancia. Despois no segundo turno de palabra ou cando consideredes, se queredes entrar no concreto tamén podemos entrar. E antes de leela, eu polo mismo que si se engade o de Pérez Rubalcaba, gustaríame tamén que se engadira, a pesar de que xa anuncio que ímos votar en contra de todas as maneiras, tamén me gustaría que se engadira unha mención ao terrorismo do Estado cosgal, non? Na loita contra a ETA. O sea, se hai que deixar todo por escrito, pois que quede. Vale, pois tamén se pode poñerse que ledes. Pero paso a ler a resposta argumental á moción. O Partido Popular volve unha vez máis facer instrumentalización do terrorismo en beneficio propio, presentando unha moción sobre ETA nos concellos 7 anos despois da declaración do cese definitivo da súa actividade, unha vez formalizada a entrega das súas armas e mesmo coa xa agardada disolución definitiva. Trata así o PP de utilizar a violencia no seu propio beneficio, usando as vítimas para os seus intereses de partido, como sempre fixo, pois lembremos que nunca lle prestou tal atención a outras vítimas, que deberemos considerar o mellor vítimas de segunda do terrorismo, como as do 11M ou as milleiros de vítimas do franquismo que seguen enterradas en cunetas. Usan argumentos tan lamentáveis como que dar sepultura digna ás vítimas do franquismo suporía reabrir feridas, ou con palabras como as do alcalde do PP de Baralla no 2013 que asegurou que os que foron fusilados polo franquismo o merecían. Segue financiando a Fundación Francisco Franco con diñeiro público, facendo novamente un exercicio de dupla moral e intentando medir o democrático que é un partido en base á súa condena da violencia de ETA, mais esquecendo todas aquelas persoas asasinadas baixo outros terrorismos. No BNG sempre mantivemos unha posición clara e inequívoca neste tema, apostando pola paz e amosando o noso rexeitamento e condena a toda a violencia terrorista, participando de concentracións e minutos de silencio ante atentados, etc. Nunca máis, máis nunca, instrumentalizamos un tema tan importante e delicado para a sociedade, sacando as vítimas a relocer cando non se ten máis iniciativa. Desde o BNG apoiouse o proceso de desarme e de paz para acabar coa violencia e nunca utilizamos as vítimas de forma partidista nin nos eriximos en portavoces de vítima alguna. Para o BNG, a diferencia do PP, só cabe cualificar como boa noticia o fin e a disolución de ETA. Este, e non outro, é afortunadamente o contexto en que estamos a vivir.
O que compre agora son esforzos sinceros que leven á reconciliación da sociedade vasca e á normalización política definitiva. E creemos que esta moción vai na dirección contraria. O contraste político, pacífico e democrático de ideas e proxectos deste respeto e a tolerancia deberán ser os fundamentos deste novo escenario. Lamentamos que o PP non asuma o seu compromiso con estes principios. O noso voto daquela será negativo a esta moción. Partido Popular, segundo punto. Nós non compartimos para nada a vosa opinión. Entendemos que o anuncio da disolución de ETA é un éxito colectivo, non queremos capitalizalo e precisamente por eso o traemos e pedimos a unanimidade da corporación neste voto. Hai outras moitas cousas que se poden reprochar, a de antes e de agora, pero non estamos falando desas, estamos falando destas. Non temos ningún inconvinte en que vos presentedes unha moción do que consideredes e que o tratemos aquí. Nós presentamos esta porque consideramos que o anuncio da disolución de ETA pon o punto final a unha etapa moi dura para moita xente que hoxe non pode estar aquí. Eu, por sorte ou por desgracia, coñecín a bastantes víctimas do terrorismo de ETA porque me tocou vivir no País Vasco durante uns anos moi duros, e lle podo decir que creo sinceramente que é un éxito da sociedade española, un éxito de todos. E non pretendemos nin capitalizar, nin volver a instrumentalizar, nin sacar aquí as víctimas, nin volver para atrás. Cada un reflexa o que é. Vale? Non vamos a aceptar a súa emenda, non temos inconvinte en aceptar a emenda do Partido Socialista no punto 3, con engádego que sería cunha mención especial ao ministro Alfredo Pérez Rubalcaba, e punto. Vale. Partido Socialista. Nos nada, nos queremos, estamos de acordo, xa dixemos basicamente na moción e máis agora con engadido noso e vamos a votar a favor, claro que sí. BNG. Ben, nos xa non esperábamos tampouco que aceptarades a nosa engádega. Si queríamos comentar que efectivamente comentamos algunhas cousiñas na comisión informativa como o tema do pacto antiterrorista. Falabas de que coñeces vítimas. Nós tamén coñecemos vítimas aquí en concreto da política demagóxica antiterrorista do Partido Popular co tema do terrorismo. Eu creo que xa está ben de facer demagoxia con este tema. Aquí nesta sala hai unha vítima que tuvo que pasar 3 días encarcelado ridículamente e absolutamente injusto pola lei antiterrorista que naceu do pacto antiterrorista que traedes aquí nesta moción. E nos parecenos casi un insulto. Está. Bueno, pola nosa parte, como dende compromiso, imos votar sempre a favor de calquera proposta que abogue pola paz e pola fin da violencia e que exixa responsabilidades por quen cometeu violencia e terrorismo. Xa o comentamos na comisión informativa de que por nós non habería problema e nós imos a votar a favor. Tal cual comentei na comisión informativa, non como un pero sí o comentei ali e quero que quede claro aquí, o que nos gustaría é que, efectivamente, igual que se exixe que se sigan depurando responsabilidades polos actos e crimes cometidos, nos gustaría que tamén se depuraran responsabilidades por outros moitísimos actos de violencia e terrorismo. Falábamos ali, por exemplo, da dictadura, por exemplo, probablemente nos dous bandos, pero quedan moitas cousas por aclarar e o que a nos gustaría é que se aclarara tamén todo iso. Agora ben, insisto, como estamos en contra de calquera tipo de violencia que sea, e esta foi unha que durante moitos anos nos atacou duramente a toda España e en Galicia tamén, pois a pesar de non contemplar outras cuestións, nos imos a votar a favor porque creo que é motivo de alegría que se rematara e que efectivamente nunca hai que agradecer a quen estivo matando que deixara de facelo, fora de un lado, de outro ou do que fora. E, por suposto, aquí non imos a utilizar este tema para ver quen ten máis méritos no fin da lucha. Acabouse e xenial. Así que vamos a votar. Primeiro a emenda. Vale, a ver, comentamos, secretario, que hai que votar primeiro as emendas. Vale. Entón, primeiro, a emenda do PSOE.
Léela, a ver se Sí, está a ben. ver, digo, por se quedou, porque así anotando tampouco sei se me quedou correcto. No apartado terceiro da moción, trasladamos a nosa gratitud a todas as institucións, entidades e persoas que se implicaron na loita contra a banda terrorista ETA, cunha mención especial ao ministro Rubalcaba, Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba. cunha mención especial ao ministro Alfredo Pérez Rubalcaba, o ministro de Interior. Ministro do Interior. Ministro de Interior. Aquel tempo. Pois, isto, Vale, bueno, pois votos a favor da emenda do Partido Socialista. En contra? Abstencións? Da emenda. E agora votamos a outra emenda, entón. Que outra emenda? Votamos Sí, a a ver. moción. a ver, Secretario. digo, a ver, o BNG, eu non sei, digo, como formulou concretamente, non? Como dixo que el tamén pero quería, eso- pero que eso- se anunciaba. Señor secretario, comento, nos retiramos, era Sí. máis unha... Sí, unha apreciación. Unha entrada, unha apreciación que- Pero quería saber. discúlpeme, Sí. entendo que nós presentamos a moción e Sí, temos sí. a capacidade de decidir se aceptamos ou non aceptamos. Correcto tamén, pero quería saber como había formulado, Vale. que era o que eu quería saber. Vale. Ben. Como Entón, dixen, eso nos retiramos, era máis unha apreciación para dar paso ao que íbamos a ler, máis que unha emenda en sí. vale. Bueno, pasamos Votamos. entón a votación da moción que inclúe a emenda. Vale. Votos a favor da moción do Partido Popular. Vamos Votos a votar. favor da moción do Partido Popular. En contra? Bueno, acabou son máis. Ben, o terceiro punto da orde do día é dar conta da execución do primeiro trimestre do exercicio 2018. Foi vos remitida a documentación. O cuarto punto é dar conta das resolucións de alcaldía, dende a número 342 a 419 e das xuntas de goberno local número 7 e número 8. Perdón, que se me quedou un punto atrás. Quedouseme atrás o punto de mocións de urxencia. Sí, como van funcionar agora as mocións de urxencia? Vale, bueno, pois os puntos 3 e 4 eran dar conta e entón volo pregunto agora, vale? Algún grupo ten algunha moción de urxencia para presentar? Partido Popular? Non. Non? Socialista? BNG? Non? Vale. Bueno, entón agora sí, pasamos a rogos e preguntas e disculpas polo despiste. Rogos e preguntas. Partido Popular. En relación cos campamentos de verán para rapaces deste ano, 2018, gustaríanos saber cando vai a salir publicada a convocatoria para a inscripción dos interesados. Tampouco vimos a convocatoria de prazas para os monitores. Os prazos son bastante axustados, polo que nos tememos que se retrase o seu inicio. Tenen algunha previsión de cando teñen pensado poñelos en marcha? En relación ás xornadas de cultura mariñeira Muros mira o mar, gustaríanos saber cantas propostas tiveron de colaboración para ambientación e postos. E pedímoslle un esforzo especial e unha festa que foi concebida e mantida co traballo e ilusión de moitas persoas e sería unha pena que a vayan deixando esmorecer. Parece ser que o Concello fizo unha especie de rampa no camiño que vai de Mouruzón e o Lameiro á rotonda do polígono. Toda esa zona está moi falta de mantemento e o certo é que máis parece un parque para xabaríns que un paso para persoas, as que lle resulta moi dificultoso o tránsito por esa zona. Sabemos que contrataron unha empresa para rozar algunha finca do polígono. Tamén o van facer ali. En onde? É que non lles coitei ao principio. O camiño que vai do Mouruzón e o Lameiro á rotonda. Señor Alfonso, gustaríanos saber se mentras vostede foi presidenta da Mancomunidade de Serra do Barbanza houbo algún alcalde que mandara aos seus veciños a Muros a pedirlle explicacións,
polos problemas na recollida de lixo dos seus concellos. Supoñemos que non, porque non vimos nada no seu Facebook ao respecto. Os veciños de Muros e o Concello de Muros a quen lle pagamos o recibo non é nin a Mancomunidade nin a Diputación. É o Concello que é quen nos presta o servicio a través da Mancomunidade e tamén que nos cobra. É vostede que nos ten que dar explicacións porque non está aquí solamente para ir a sacar as fotos cos camións. Está para resolver problemas e non para crealos, señor Alfonso. Gustaríanos saber se houbo algún avance nos seguintes temas, todos repetidos, porque en nada se avanzou e a moitas cuestións nin siquera nos contestou. Definitivamente, entendemos que o Bar San Francisco non vai abrir este verán. Gustaríanos saber se avanzaron algo nos pregos para a licitación. Gustaríanos saber se avanzaron algo na ampliación da parada de bus na avenida de Castelao. Recordámoslle que isto é un acordo plenario. O informe de intervención sobre facturas pendentes de pagamento indica a obriga de facer un plan de tesourería, visto que se incumpre o prazo medio de pago a proveedores. Xa hai unha pregunta do pleno pasado. Queremos saber tamén se avanzaron algo en eso. Queremos saber se teñen unha data para iniciar a obra da beirarrúa do Furón. En outubro do ano pasado presentamos unha moción para aplicar bonificacións do IBI. Estamos esperando porque vostedes dixeron que iban a presentar outra mellor en novembro, pero xa pasou novembro, decembro, xaneiro, febreiro, marzo e abril. Entonces, se non teñen pensado presentar nada, pois rogámoslle que tramiten a nosa moción. Tamén queremos saber que temos que facer para que nos envíen a documentación que requerimos en varios plenos. Aquí pois vamos a repetirnos todos, me parece. Anexo de facturas pendentes de pagamento no primeiro trimestre de 2018, a relación de facturas 68 e 70 do ano 2017, as campañas promocionais en televisión, etc. Gustaríanos tamén que nos dixera se abonaron as bolsas a deportistas. Tamén lle queríamos dar conta do estado do pavimento na zona onde está o lavapés da praia de Prameán, que está bastante defectuoso e non sabemos se o saben ou non, pero se poden amañalo. Tamén nos gustaría saber se adoptaron algunha decisión respecto do tema dos cans nas praias. Tamén se hai previsto algún cambio de data do 1 de xullo, porque coincide cas festas de San Pedro, non sei se exactamente o día festivo ou o día anterior. E por último, queríamos facerlle un rogo que deixe de denigrar a esta corporación e nos teña en conta, porque cando se fan cousas no Concello non son solo para vostede. Nada máis, moitas gracias. Moi ben, vamos a ver. Sobre os campamentos de verán, estáse traballando nas bases, tanto para os rapaces e rapazas que vayan a participar neles como para a selección de persoal. Acabase de incorporar un secretario novo e mañán toma posesión un novo interventor e unha tesoureira nova. Eso fixo que deixáramos algunhas cousas para que xa informaran e valoraran eles para que non houbera cambios nos criterios. Con respecto a Muros mira ao mar, sí, tesoureira e interventor. Con respecto a Muros mira ao mar, bueno, supoño que a súa maneira de expoñelo entra dentro desa intención de que pareza que todo vai a menos e todo está cada vez peor. Nos últimos anos Muros mira ao mar creo que non foi a menos, senón todo o contrario. En canto a propostas para a xestión do mercadillo mariñeiro, pois creo recordar que houbo dúas, pedíronse tres e creo que creo recordaron que se presentaron dúas. Espere, deixeme rematar, que non rematei aínda. E con respecto á ambientación de rúas, este ano non se presentou ningunha asociación nin entidade do Concello para facer esa ambientación e decoración de rúas e xa falamos con algunha, así se decidiu na comisión organizadora de Muros mira ao mar para ver se accedían a ambientar e decorar. En calquera caso, vai haber Muros mira ao mar, están contratadas, están decididas as actuacións musicais, unha boa parte delas son a cargo da Rede Cultural, por exemplo, hai un cartel xa feito e está moito traballo avanzado.
vai haber rúas ambientadas e decoradas e se está traballando como todos estes anos moi activamente en Muros Miromar e agardo que sea outro éxito polo menos como o do ano pasado. Creo que sí. Pintar pinta ben. Bueno, tomo nota deste camiño que me comenta de Morozón e Lameiro hasta a Rotonda. Bueno, irá como todos. A brigada está compaxinando os traballos de desbroce cos outros traballos que ten que facer, irá por ali. Con respecto do presidente da Mancomunidade, vamos a ver. É verdad que no comentario de Facebook, como me preguntaban a min que pasaba, me tomei a libertad de lles propoñer que lle pregunten ao actual presidente da Mancomunidade. Pero por unha cuestión moi simple que ademais o expliquei ali tamén. Como eu xa dixen moitísimas veces cal era o motivo dos problemas na recollida de lixo, e está claro que o Grupo Popular de Muros non me cree, a ver se escoitando de boca non me interrumpa, que eu non a interrumpín a vostede. A ver se escoitando de boca do actual presidente da Mancomunidade, que lle toca no mesmo partido, a ver se a el yo cree. A explicación que lles pode dar ele é exactamente a mesma que lles podo dar eu, exactamente a mesma. Non estou dicindo con eso que eu diga mentira ou el diga mentira, eu verdad ou el verdad, ou que a mí non me pregunten que non lle quero decir. Expliqueino moitísimas veces o problema que hai coa recollida do lixo, sendo presidente da Mancomunidade e non sendo presidenta da Mancomunidade, e como insisten en preguntar, ademais, creo que sabendo incluso que é o que pasa, por eso lle decía, como a min non me creen, porque expliquei moitas veces, pregúntenlle ao seu compañeiro, porque a resposta é esa mesma, diga que na diga. Iso é todo. Pero nunca me neguei a explicar aos veciños todo o que quixeron. Con respecto aos asuntos que me preguntaba se estaban igual, pois estáse traballando neles. E como decía antes, incorporando Servención e Tesourería, pero sobre todo Secretaría e Intervención, son asuntos importantes que creemos que é mellor que pois tamén estamos con ela a voltas. Onte precisamente volvíamos a falar da modificación do imposto do IBI, e salvo que os informes técnicos aconsellen o contrario, o traeremos a pleno. En canto da documentación pendente, tiña entendido que as facturas xa lle foran remitidas, pero tomo nota e o comento que ellas envíen sin problema ningún. De bolsas a deportistas quedou unha sin abonar, había dúas e quedou unha sin abonar, porque, bueno, Intervención considerou que non procedía. Agora que se incorpora un novo interventor é un asunto que temos en riba da mesa para que lo mire a ver se mantén o mesmo criterio ou non. Tomamos nota tamén do pavimento xunto ao lavapés en Louro e Cans na Praia, como xa comentei, habilitaremos en Esteiro, entendín en Louro, en Parameán, vale. Pois entendín en Louro. Pois xa anoto. Bien, Cans na Praia, como xa comentaba, vamos a habilitar algunha praia e vamos a habilitar Bornalle porque non acabamos de ter claro na outra zona do Concello cal pode ser a máis adecuada. Non damos atopado ningunha que haxa así un consenso como a de Bornalle, por exemplo. Entón, a de Bornalle vai a estar habilitada para Cans. E o pleno de xuño, o último xoves do mes de xuño, é o día 28. En principio, a idea era mantelo para ese día, porque non é o propio día de San Pedro, non creo que haxa problema. Hai festas, pero bueno. Aí ou alá. Bueno, home, como que irades, podémoslo cambiar de hora ou de día. Non, só preguntaba se algo previsión. Igual, pero en principio non tiñamos previsto cambiarlo porque non é o propio día, entón. Pero bueno, se acaso falámoslo, convocamos unha xunta de portavoces e o acordamos sin problema. Só preguntaba se hai algunha É previsión. igual, un día que outro é igual. Bueno, Partido Socialista. Bueno, nos queremos primeiro decirlle que non hai a xente de Bornalle non está de acordo con os Cans, acaba de dicir vostede que sí, pero non é verdade. A primeira pregunta que queremos facer é cantos reparos trouxe este mes aquí levantados e cando nos vai a dar a copia dos reparos, porque nos dixo aquí no pleno que
como sempre, mentiras, que non tiña ningún problema, sempre di que non ten ningún problema, pero a documentación non chega nunca. Entonces, queremos saber cando nos vai mandar esa copia dos reparos e cantos ten xa. Queremos saber, e outra vez, a primeira mentira que dixo vostede cando chegou aquí, ou polo menos de que nós teñamos constancia, e dai xa foron todas en unha ristra delas, que a festa de San Pedro nós pedimoslle, díxonos que había chegado no primeiro ano de legislatura, que había chegado o permiso de costas, ou de portos, perdón, para facer a festa no Recheo. Que chegara, díxonos os dous grupos no seu despacho, que chegara por FAS ou por non sei que. É mentira, porque aínda hoxe non nos dou a copia dese permiso. Entón, gustaríanos este ano, se vai pedir outra vez que o ten que pedir o permiso a portos, que nos enseñara o do primeiro ano, mas este tamén, os dous. Tamén queremos saber, que tampouco nunca nos enseñou documentación e nos dixo nada, como están as negociacións con Espina e Delfín, porque non sabemos cal é a situación da empresa con respecto ao Concello, se o Concello está pagando ou recibindo o canon de Espina e Delfín. Tamén queremos saber se se lle reclamou a débeda que ten Espina e Delfín co Concello de Muros e ca Mancomunidade, que eso non contesta nunca. O mellor hai que preguntar de outra maneira para que o conteste. E logo queremos pedir, rogar e poñer de manifesto para que lle quede moi claro e non diga que non ten coñecemento do estado na porteliña dos terreos que están detrás do edificio do Gadis. Esa paré ten un serio peligro de derrumbe. Viñeron aquí os veciños dos tres edificios 2 ou 3 veces, ni caso, foron á Guardia Civil, foron a non sei cantos sitios. Entón, queremos deixar constancia neste pleno de que vostede ten coñecemento e desde o Grupo Socialista estamos ya advertindo do peligro do derrumbe que hai detrás do edificio onde está o Gadis na porteliña. E que se tomen as medidas oportunas de forma urxente. E nada máis. Bueno, non teño contados os reparos da intervención, si que hai reparos e os daremos en canto poidamos. Igual cos permisos de portos para San Pedro, que sí que os hai. As negociacións con Espina e Delfín siguen en marcha e está agora no Concello de Carnota, porque está agora a presidencia ali, se está traballando no tema do canon, igual que xa se estaba. Sí. E tomo nota do estado dos terreos de detrás de Gadis, que efectivamente xa tiña constancia de que había, non con peligro de derrumbe, pero sí con falta de desbrozar, e é un tema que xa se mirou no Concello. Pero xa ten coñecemento, non? Teño coñecemento do que vostede di. Iremos a mirar se iso é así. Os veciños non viñeron por aquí? De peligro de derrumbe, non. De nada? De falta de limpeza, sí. Xa lle dicen que de falta de limpeza, sí. Venega. O noso primeiro punto era sobre o tema do Bar San Francisco. No argumentario da pregunta manifestábamos que a excusa de que se estaba traballando non nos iba a valer, porque isto está desde antes do verán pasado xa. Eu creo que 14 ou 15 meses terían que dar de sobra para facer unhas boas bases. De todas formas, damos por boa resposta. Se queremos matizar unha cousa, que queremos pedir que se a sacades agora, que a concesión empece para o ano que ven, que se dé por perdido este verán, porque eu, desde o punto de vista de empresario de hostelería, a estas alturas, en xuño xa, non me podo meter a facer unha inversión, unha obra, que me vai levar un mes e pico ou tal, e poñerme en agosto. Coller a concesión este verán para traballar un mes ou 15 días que non veña con chuvia, pois pode ser unha ruína. Eu pediríamos que derades por perdido este ano, este verán, que a saquedes ben, e que sexa para a partir do ano que ven. Eu xa algo que improvisei agora é unha apreciación persoal. Ben, este mes, como vimos anunciado na prensa, a Deputación da Coruña aprobou máis de €500.000 para levar a cabo as obras que desde este pleno lles propuxemos. Queremos saber se están listos os distintos procedementos para comenzar a executar canto antes todas e cada unha das obras aprobadas, mais nomeadamente queremos saber cando teñen pensado que comecen as obras da reforma do antigo Cine París,
que eliminen dunha vez as denostadas andamiaxes que o sustentan, así como a obra de reforma dos sumidoiros do Chalón, que coas últimas choivas da semana pasada volveu a quedar en evidencia a urxente necesidade de solucionar o problema das inundacións na zona do Curro da Plaza. Falábamos os meses pasados de que no concello veciño de Carnota estábanse a mobilizar en todas as parroquias co fin de evitar a proliferación de enxames de vespa velutina. Saiu publicado na prensa que na comarca foron xa miles os exemplares desta praga que se capturaron. E no concello de Muros non temos constancia de que se fixera absolutamente nada. Que medidas se están a tomar deste concello? Preguntamos no pleno pasado se Manpower estaba a utilizar algún espazo do concello e, salvo erro noso e omisión na acta, que tampouco aparecía, non se nos respostou. No BNG preocúpanos a situación na que se atopan moitas das persoas traballadoras deste concello, polo que non deixaremos de insistir ata ver a RPT aprobada. No pleno pasado, a alcaldesa díxonos que o luns seguinte ían comenzar as entrevistas coas traballadoras. Tiveron lugar estas entrevistas? Está de acordo, puxéronse de acordo co cadro de traballadores para aprobar a RPT? En que situación se atopa a RPT? Toparon solución para o repetidor da televisión de Abelleira Torea. Están a tempo de buscar unha nova localización, se teñen vontade, antes de que remate esta legislatura. Recuperamos a pregunta sobre a DSL, en vistas de que a estrategia de obvialo tampouco funcionou. Cando vai ter acceso a veciñanza das parroquias de Torea e Abelleira a unha conexión a internet digna? Denunciou o Concello as obras ilegais que se levaron a cabo na Illa da Creva. Coa entrada en vigor da chamada Lei de Benestar Animal, aprobada polo PP, as protectoras e asociacións de defensa animal perden a súa capacidade de actuación na recollida de animais da rúa ao verse ameazadas de sanción. E estes animais pasan a ser responsabilidade única dos concellos, rematando así co funcionamento que en Muro estaba funcionando moi ben das casas de acollida e cunha das vías polas que estes animais conseguían un novo fogar con garantías. Entendemos que desta Xunta de Galiza aplicouse a norma antes de dotar os concellos dos medios para asumir esta responsabilidade, mais tendo en conta que chega o verán e con el o aumento de abandonos de mascotas, ten pensado o Concello adoptar algunha medida neste ámbito que vai máis alá de improvisar e virar as costas á problemática ou meter aos animais da rúa nas instalacións do GES? Está o Goberno Municipal a valorar medidas que de verdade aplaquen esta grave problemática? Desde a Galescola de Esteiro enviáronnos unhas imaxes onde se pode observar que a zona exterior, nomeadamente o areeiro, carece completamente de mantemento e atópase nun estado deplorable e con moita suciedade, ata o punto de acumular excrementos de gato. As mestras que teñen que andar moi pendentes de que ningunha das crianzas se cheguen a esta zona do patio. Comentáronnos que desde a propia escola infantil solicitaron neste concello que se remudara a area e se cubrise cunha lona para evitar que se deteriore tanto nos meses de inverno. Sabemos que en moitas galiñas azuis o mantemento depende dos concellos, mas descoñecemos este caso concreto. Se depende do concello, rogamos que se atenda esta solicitude canto antes, e senón, queremos saber se se fixo algunha xestión desde o concello para solicitar ao consorcio ou a Xunta ou a quen corresponda que faga algo. As chovias da semana pasada levantaron de novo a beirarrúa da Costa de Serres, subindo desde a rotonda, unha zona que se amañou fai menos dun ano. Queremos saber se teñen constancia destas roturas e se van a estudiar posibles problemas na canalización de augas fluviais nesta zona e as actuacións necesarias para que se evite que volvan a romper en próximos temporais. Ante a pregunta que fixemos no pleno pasado sobre a posta en marcha do Noitebús, unha medida aprobada por esta corporación que se votos favorables de Compromiso por Galicia, a alcaldesa respondeu-nos textualmente: probablemente non haberá Noitebús. Esta resposta fainos pensar que o apoio que no seu día deu o Grupo Municipal de Compromiso por Galicia a esta moción que presentamos deste Grupo Municipal do BNG foi únicamente estética e que non tivo o Goberno Municipal ninguna intención de poñer en marcha esta tan necesaria iniciativa para a mobilidade nocturna nas noites do verán. Queremos deixar constancia hoxe que esta foi a última moción que presentamos deste noso Grupo Municipal e que non presentaremos máis novas mocións ata que o Goberno poña en marcha esta e outras mocións aprobadas anteriormente, como, por exemplo, o Plan de Dinamización do Casco Histórico. Se a excusa é a carencia de capacidade de traballo, non seremos nós quen sobrecargue o funcionamento deste Concello, mas queremos preguntar se está o Goberno Municipal a traballar en serio para pôr en marcha estas medidas pendentes, ou se as gardaron no caixón unha vez aprobadas. No apartado de rogos, e sen facer aquí unha relación das numerosas intervencións que serían precisas, queremos destacar hoxe
que isto como as ofertas do Gadis, hoxe a estrada do Molle de Esteiro, que ten unhas fochancas á altura do cruce da Insuela descomunais, e que se amañen os parques, todos, xa non matizamos. Rogamos tamén novamente que, como xa solicitamos no pleno pasado, se limpe a parede traseira do Xosé Lago de Esteiro, no que hai unhas noxentas pintadas homófobas. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, vamos a ver. Con respecto ao Bar San Francisco, os pliegos están redactados de xeito que, se se aproban e vai adiante, porque terá que vir a pleno seguramente, sexa por un período de 10 anos para que no colla teña tempo de amortizar a inversión que ali faga, e de xeito que as obras que teña que facer as poida facer despois do verán, por si cree convinte abrilo antes, tal cual está, se cree convinte, digo, que o poida facer e que teña esa marxe para poder aproveitar o que quede do verán cando o deamos sacado. Esa é a idea. As obras do POS pois van a empezar en canto poidamos. A tramitación dos distintos permisos e incluso de sacar a licitación é longa, hoxe mesmo me comentaba o secretario as dificultades que hai coa nova lei de contratos, pero estamos traballando con ela xa. Con respecto ás trampas da velutina, había trampas na sede do GES, entón as persoas que chamaron para se interesar polo asunto xa se lle proporcionaron algunhas trampas que ali quedaban. E estamos mercando as outras, pero xa había ali algunhas e xa fixemos uso delas da xente que chamaba para se interesar por elas. Esta empresa que estaba no Concello creo que xa non está, pero a verdade é que non sei agora mesmo, pero creo que xa non está. Tiveron lugar entrevistas da RPT, xa todo o persoal do Concello que quixo entrevistarse coa empresa que está facendo a RPT xa estuvo, coa empresa que fixo a RPT e está agora mesmo elaborando un novo documento incorporando o resultado destas entrevistas. Estou esperando que estes días nos den o novo documento para poder debatilo co comité de empresa e cos tanto laborales como funcionarios. Pero sí que se está traballando tamén, as entrevistas xa tiveron lugar. Non atopamos aínda unha ubicación alternativa para a televisión da Villeira e xa comentei que suplementar, subir o poste non nos lo permite patrimonio. Para o DSL, como xa comentei o mes pasado, me parece que foi o mes pasado, aproveitamos que as empresas de internet, de señal de internet e de telefonía para lles expoñer o caso, de feito agora mesmo a que vai a poñer a señal de internet no parque empresarial, que por certo vai estar operativo a partir de xullo, esta mesma empresa lle pedimos si sabían de algunha fórmula para poder facer chegar señal de internet a Villeira e Torea, que son os casos máis complicados. Igual que con ela cos demais, pero digo que como esta ademais a vai estar traballando aquí, e nos comentaban que podían aproveitar estas novas instalacións para varios quilómetros na redonda, pois lle dixemos que estudiara concretamente estas dúas parroquias. Está con isto. Nas obras da Illa da Creba non pusemos unha denuncia formal por escrito, pero sí que preguntamos en varias ocasións por elas en costas, tamén xa yo comentei. Con respecto das mascotas, hoxe mesmo rematamos de elaborar un bando con medidas sobre as mascotas e, aparte deso, en aplicación da nova lei de protección e benestar animal, aparte deso, estamos en conversas con Anahata, en comunicación con Anahata para ver da mellor maneira de xestionalo, porque efectivamente estaban facendo un traballo interesantísimo na recollida e readopción de mascotas, tanto sobre todo de cans e de gatos. Estamos vendo de como xestionar a falta de unha canceira municipal, por exemplo, vendo si vea convenio con algunha empresa que non este demasiado lonxe, si se lle pode dar solución aos animais que aparezan abandonados. Estamos aí. Hai varias empresas, unhas, nos gustan máis que outras, pero temos que quen está a partir de agora. Primeiro que sea factible e logo o coste que nos sala, pero sobre todo que sea factible polo tipo de convenio e polo tipo de atención que lles dan nas instalacións.
estamos con varias. Con respecto á Galescola, encárgase o Concello de parte do mantemento, non de todo, de parte do mantemento. Por exemplo, a limpeza faina directamente o consorcio, non o fai o Concello. Pero a sardinería de fora, a brigada lle ten axudado elaborando xogos para o parque de fora, así que teñen feito cousas. Entón, bueno, lles comentarei a ver que pasa co areiro, porque non foron cambiar a area, pero a brigada de obras ten ido en moitas ocasións a facer pequenas obras de mantemento, de reparación e mantemento, porque o resto sí que é cousa do consorcio, vale? Temos constancia dos problemas na beira rúa da Costa de Serres, de feito viñeron dúas persoas distintas, cada unha nun momento distinto, a raíz destas últimas chuvias, desta tromba de auga que houbo o xoves pasado. Vai ir a brigada por ali en canto poida mirar a ver se se pode solucionar, pero sí que temos constancia delo. En canto ás mocións como a da Noitebús, por exemplo, non votamos por unha cuestión estética, votamos porque realmente nos gustaría que o houbera, pero unha cousa é o que non nos gustaría, outra cousa é o que sea posible. E xa comentamos que, polo menos por agora, non nos é posible contratar unha empresa que faga ese servicio de Noitebús. Si o é, o faremos, pero deste tipo nada, realmente nos gusta. Se non nos gustara non teríamos ningún problema en absternos ou votar en contra, se algo non nos gusta. E, bueno, o resto eran rogos. Hai bastantes carreteras con moitísima falta de tapar baches e, efectivamente, a da Estrada do Muelle é unha delas. Además, aí atrás se atascara unha rejilla arriba e provocou unha riada que cruzaba a carretera e xusto nese sitio onde peor está. Pero é unha das que están a brigada pendentes de ir a rebachar. Empezaron con esta época de bo tempo que houbo e agora tiveron que parar, pero van a volver. Vale. Bueno, creo que non me queda ningunha, así que con isto rematamos. Boa noite.